E por último punto que vou tocar, trátase de falar un pouquiño do que son os servicios auxiliares da piscina, concretamente do bar que está nesa piscina. Ben, o bar empezou a funcionar curiosamente o 2 de xullo, bastante antes do que empezou a funcionar a piscina. Vamos a ver, un bar, neste caso, é do que estamos falando, do servicio auxiliar que estamos falando, é algo que é complementario á piscina. Non pode ser o eixe de funcionamento o propio bar. O eixe é a piscina, e logo o bar é un servicio que se lle dá aos usuarios que van á piscina. Aquí é todo o contrario. Aquí inauguras un bar xusto antes das festas do Outeiro, con un convenio axudicado a unha persoa perfectamente coñecida, afín á alcaldía, feito completamente a dedo e por 0 euros. O sea, nun concello onde debemos casi 2 millóns de euros, onde os proveedores básicos do concello pasan 6 meses sin cobrar as súas facturas, regálase a explotación dun bar, dunhas piscinas municipais por 0 euros. Un bar que ten uns horarios de apertura completamente distintos aos da piscina, onde fai unha competencia total e absoluta ao resto de establecementos hosteleiros da vila. É dicir, que pensarán o resto de establecementos que teñen que pagar un alquiler a final de mes, que teñen que pagar a luz, que teñen que pagar, que tuveron que pagar todo o mobiliario por seu funcionamento, cando de repente ponse un bar en horarios de que lle fai a competencia directa, de forma completamente gratuita. Bueno, así tamén poñía un bar, ou calquer negocio, se me pagan todo, oi, perfecto, se hai ganancias, oi, cojonudo. Pero é que máis, non só eso, senón que inda que se diga que o ano que ven vai salir a concurso público, porque ten que salir, porque a lei así o exixe, xa non é o mismo, xa non haberá igualdade de oportunidades, porque vai haber unha persoa que sabe perfectamente o rendemento que pode dar un bar desas características. Co cal, cando vai ao concurso, el ou a quen el lle di esa información vai ter unha ventaxa sobre o resto de participantes. E iso non é nin xusto nin democrático, baixo calquer punto de vista. É algo completamente inaceptable. E insisto, eu imagínome o bar dun hospital ou bar dun colexio público que abrira fora de horario do que é o sitio onde se presta o servicio e se fora convertir nun negocio. Sería inadmisible. Como o bar dun colexio lle pode facer a competencia ao resto de bares ou establecementos da vila onde está o colexio? Iso non pode ser baixo ningún concepto. Por eso, só lo abren cando está aberto o colexio.